Escasea a oferta de alugueiro no mercado inmobiliario no Barbanza. A opción de contar con seguros de impago está a abrir as portas a que os propietarios volvan a poñer a súa vivenda en alugamento. Atopar un piso de alugueiro no Barbanza cada vez é máis complicado. O mercado inmobiliario está escaso destes produtos, situación a que non só se enfrontan as persoas que buscan opcións, xa que tamén as viven as inmobiliarias. A verdad que acabamos o ano pasado e principios deste ano con moi pouquiña oferta, bueno, como en todos lados, ahora mismo en toda España, o mal, unha tónica general, non que hai en todos lados. Sin embargo, este ano sí que estamos vendo como están voltando pisos de, bueno, pois o típico que estaba cerrado, ou ben por herdanzas que alguén quere dar unha vivienda, unha casa, que non a quere vender, pero tampouco non a quere ter parada, e entonces, pois, bueno, hombre, hai ferramentas tamén, o que pasa que hai xente que ten moito medo, tema de ocupas, sin que ocupación e demais. Aínda que apunta que hai ferramentas para poder facerlle fronte, como os seguros de impago de rendas. Seguros de, bueno, pois para tipo de vandalismo e todo eso, que, bueno, a xente dalle tranquilidade e é o que está animando tamén a moitos propietarios a volver a poñer os pisos en alquiler para todo ano. Alternativas que elixen cada vez máis propietarios para ter unha mínima seguridade á hora de poñer unha vivenda no mercado do alugueiro. Que haxa máis seguridade legal, non? Que, bueno, a verdade que a última lei do alquiler que se fixo fastidiou bastante, sabes? Moitos propietarios, bueno, pois é o que pasou que provocase unha subida de prezos, sí que se retirou, é certo que se retirou tamén moita vivienda do mercado de alquiler de todo ano, ese medo provocou que sí que fose moito piso para alquiler vacacional e incluso moitos propietarios que lle iban quedando as viviendas vacías, que o que facían era poñelas á venda. Pero sostén que todo parece indicar que ese medo está a diminuir entre os propietarios. Dáselle a haber ferramentas de tranquilidade e seguridade, pois, bueno, fai que os propietarios volvan a meter os pisos no circuito de alquiler de todo ano. Ante un escenario no que se incrementa a oferta de pisos de alugueiro, non se contempla polo momento que os prezos se estanquen. Parece que empeza, pero non de todo, un pouco, hombre, por suerte para quen ten un piso de alquiler, por desgracia para quen vai a alquilar, os precios de momento non ten visos de que sigan, de que paren ou de que vayan a baixar, salvo que entre máis oferta no mercado de alquiler anual, vexo complicado que se estanquen ou que baixen.